Podemos constatar como o paro aumenta no noso país. Neste pasado mes de marzo, 1000 persoas máis engrosaron as listas do desemprego nun proceso que parece non ter fin. O que pon de manifesto é que as políticas de dereita que se están a aplicar, tanto por parte do Goberno central como por parte da Xunta, teñen como único resultado o incremento das cifras de paro, non mellora a situación por moito que pase o tempo, e en segundo lugar, polo tanto, que pon en evidencia é a necesidade de un cambio profundo desas políticas económicas que basicamente están ao servicio dos intereses das grandes empresas e non da xente. No caso de Galiza, o fracaso da Xunta no combate contra o paro é máis que evidente e, dende logo, contrasta con aquela afirmación feita en campaña electoral por parte do señor Núñez Feijóo, dicíndonos aquelos de que ia resolver a crise en 45 días.